Os rapaces do Amaro andanche todos a moda. E se falamos de música, o trap é algo que lles mola. O trap? É iso que? Estou algo desfasada con tanta modernidade. Eu non me entero de nada. Eu non sei como se baila, pero é algo parecido a un rap. Mira pros de quinto B que nos bailan Navitrap. Donas e cabaleiros, nenos e nenas, sexan benvidos e benvidas á espectacular actuación de quinto curso. Con todos vostedes, o baile máis moderno e espectacular que verán este Nadal. Rapazas, que pasou? A música non soa. Isto non vos pinta moi ben. É que hai sabotaxe seguro. En efecto, señores, a quen corto o cabelo son. Con todo o que ensaiamos, ahora que imos facer? Pero quen puido ser? Ai, ó! Si que cae cedo o entroido este ano. Que dis de entroido? A min teme pinta de que é autor de todo isto. Mua! Eu, o trasno amargado, veño a estragar o voso baile de Nadal. Xa sabendes, trasno amargado, Nadal estragado. Bueno, eu creo que me vou ir marchando, E que che fixemos nós pa que queiras estragar o noso baile? Nada, que a mí no Nadal non me chista. Luces, cantos, xoguetes, son xente sorrindo sen parar. Eu prefiro estar soa no meu cubil escuro e sen música. Pero se o Nadal tamén é para estar todos xuntos. Non tes ninguén con quen celebralo? Pois non. E por iso mesmo non quero que ninguén o pase ben. Se eu non o paso ben, vos tampouco. Pero iso non é xusto. A felicidade non se garda nun peto. Canto máis se comparte, máis crece. Quizás o que che moleste non é o Nadal, senón sentirte soa. Por que non bailas con nós? Bailar? Eu? Non me faga fir. Nunca aprendí. Ademais, seguro que me sae moi mal. É iso que importa. Todos empezamos bailando mal. O importante non é ser perfecto, senón intentar gozalo. Porque celebrar non significa ter moitas luces nin agasallos. Significa estar todos xuntos e que ninguén quede fora. Ei, rapazas, arrasilla o cable do son. Se queredes poña música, pero algunha condición. Cal? Que te quedes a bailar con nós. Son unha canción. Se non te gusta, marchas e xa está. Pensa que hai moitos nenos que non poden ter un Nadal feliz. Ti, agora mesmo, tes oportunidade de rir e pasalo ben por un momento. Está ben, pero é unha canción. Veña, colocadevos e dadelle a música xa. A moverse.
fin chegamos ao final do festival. E isto de falar en verso, pois non estivo tan mal. O mérito non é noso, se o festival saiu ben, gracias a estes artistas porque o fixeron fetén. Non debemos despedirnos, sen volvernos recordar que o futuro desta terra pode estar nas nosas mans. Temos que coidar do noso e que os montes non ardan máis. A ver se as autoridades se lles ocorre un bo plan. A favor do medio ambiente, para que nunca máis se repitan os incendios que asolaron este val. Familias,